aquí en Santiago de Compostela, no Auditorio de Galiza. Esta convención vai a ser un chanzo máis na intensa precampaña que estamos a desenvolver, que está a desenvolver o BNG, unha campaña máis de rúa que nunca, unha campaña onde os militantes do BNG están a falar con miles de galegos e galegas, repartindo un boletín electoral, que podedes ver aquí na pantalla, máis de 300.000 exemplares, falando directamente cos veciños e cas veciñas, para dar a coñecer os nosos candidatos e candidatas, dar a coñecer as nosas propostas. Un BNG que está en marcha e que é o referente da Galiza que se está a mover, da Galiza preocupada, da Galiza que busca solucións e que non se resigna a aceptar este marco e estas políticas que nos queren impoñer. Un BNG que está a ser referente dos obreiros que están a ter problemas, como é o caso de Barreras, dos traballadores da CRTVG, dos profesores, é dicir, de todos aqueles colectivos que están a loitar polos seus dereitos laborais. Esta vai ser unha convención que vai empezar ás 11:30 da mañán con un encontro con mozos e mozas onde o portavoz nacional do BNG, Guillerme Vázquez, acompañado de candidatos e candidatas mozos que van nas listas do Bloque Nacionalista Galego, terán un encontro onde explicarán as nosas propostas e onde ao mesmo tempo recollerán suxestións e contestarán as preguntas que se lle formulen por parte dos asistentes a este acto. A rede, a comunicación virtual, vai a ter tamén un papel destacado na convención que imos a celebrar mañán, porque creo que é evidente o protagonismo que está a ganar estas novas formas de comunicación, e unha prova delo é que, por exemplo, o Twitter do BNG en este momento ten xa 2.000 seguidores. Iso é unha prova evidente de que hai cada vez máis persoas que se comunican e que siguen a información a través das redes sociais. Por esta razón, ás 4:30, imos a ter un obradoiro de redes sociais destinado fundamentalmente a candidatos, candidatas e aos cargos orgánicos e institucionais do BNG, no obxectivo de ser cada vez máis eficientes no manexo e no uso destes medios de comunicación para chegar mellor a cidadanía e ao mesmo tempo recibir as aportacións que a través destes medios nos fan tamén os propios cidadáns. E logo, a convención propiamente dita, o gran acto, que será ás 6:00 PM, onde os grandes protagonistas van a ser os candidatos e candidatas do Bloque Nacionalista Galego a estas eleccións xerais do 20 de novembro. Vai haber 14 intervencións, porque, como vos decía, queremos que os grandes protagonistas sexan os candidatos. Imos a presentar a equipa da casa, un equipo de candidatos e candidatas con experiencia, con ganas, con ilusión, que creen en Galiza, nas nosas capacidades, e van a traballar con todo entusiasmo en favor de Galiza e en favor das maiorías sociais do noso país. Unha convención onde vai haber espazo para a sorpresa, espazo para a modernidade e para a tradición, e onde logo onde vai haber un espazo moi destacado para as propostas. En esta convención imos a presentar as propostas e queremos as propostas do BNG e queremos que os galegos e galegas as coñezan, non como outros que a única preocupación que están a ter é precisamente a contraria, de agochar as súas propostas. A día de hoxe, ni PP ni PSOE apareceron aínda en campaña en Galiza. E nos preguntámonos onde están os candidatos do Partido Popular e do Partido Socialista, onde están as súas propostas para Galiza e para os problemas que temos aquí en este país. E, dende logo, o que vemos a esta e a contestación a esta pregunta é a ausencia, non? E, dende logo, a nos preocupanos porque é evidente que esta ausencia na campaña en Galiza vai ser un preludio do que vai a significar a súa presenza nas Cortes nos vindeiros 4 anos. Silencio e falta de propostas para Galiza, como viñeron facendo nestas últimas legislaturas. Dende logo, é evidente que a Galiza non é a súa prioridade, non existe para eles e non teñen propostas específicas para Galiza ni para os galegos e as galegas. O BNG sí ten propostas,
Estamos xa a presentar os nosos candidatos e candidatas, están xa a presentar as propostas e na convención de mañán sábado imos a facelas aínda máis patentes e máis evidentes. Propostas como o mantimento do sistema financiero galego, dende logo, nos xa estamos trasladando á cidadanía que é posible, e queremos resaltarlo, é posible aínda ter un control público sobre Nova Caixa Galiza Banco. Nos presentamos xa o noso candidato a estas eleccións xerais, Francisco Jorquera, en compañía do Portavoz Nacional, presentou unha proposta perfectamente factible para que a Xunta de Galiza se poida facer co 51% de Nova Caixa Galiza Banco. Esas son propostas reais, propostas para o conxunto de Galiza, para o conxunto das nosas necesidades. Propostas que van tamén no sentido de eliminar o gasto improductivo. É posible recadar máis, non só se debe estar falando de recortes, sino que tamén temos que falar de propostas para recaudar máis e donde deixar de investir, por exemplo, deixar de investir en gasto improductivo, como son as diputacións provinciais, como é o gasto militar, como son transferencias á Igrexa Católica, como é a eliminación de ministerios que teñen as competencias transferidas, neste caso xa a Xunta de Galiza. É posible deixar de investir en gasto improductivo, igual que é posible outra política fiscal, e nos temos propostas moi concretas para outra política fiscal progresiva, onde máis paguen os que máis teñen. En resumo, propostas para levar a cabo a partir do 20 de novembro e que o Bloque Nacionalista Galego e o conxunto da militancia e especificamente os candidatos e candidatas estamos a trasladar á cidadanía, e o faremos dun xeito especial este vindeiro sábado, porque o 20 de novembro, dende logo, non hai que escoller entre a alternancia de o malo ou o peor, hai que escoller pola alternativa, a alternativa que representa o Bloque Nacionalista Galego, a alternativa da equipa da casa, e dende logo é necesario reforzar a presenza do BNG nas Cortes do Estado, porque o BNG é a única garantía de que haxa deputados e deputadas que de verdade representan a Galiza e os seus intereses. O BNG é a única garantía, a única forza útil para que Galiza teña peso na política do Estado, e o BNG é a única forza útil en Galiza para defender e impulsar políticas en defensa da maioría.